Teño que confesarche que son amante da vida ao aire libre e das paisaxes bonitas e que non lle teño medo a unha boa camiñata, por moi empinada que sexa. Se o destino conta cunhas vistas de postal, ala que imos. Supoño que se escoitas viaxantas habitualmente, seguramente xa te deras conta disto. Por iso, neste episodio 21, quero convidarte a facer unha ruta de sendeirismo que o ten todo para conquistarte. É circular, polo que comeza e remata no mesmo punto. A verdade é que non é extremadamente longa nin difícil e ten unha boa historia detrás, ademais de agasallarnos unhas vistas impresionantes sobre o Miño, albiscando pois o perfil da fronteira portuguesa e co monte de Santa Trega, sobresaindo como un guieiro nos días despexados. Así que, benvido, benvida aos muiños do Folón e do Picón. Moi boas, son Cristina Terceiro e isto é Viaxantas Podcast. Que ganas tiña de volver gravar outro episodio. Xa notarías que este saiu con algo de retraso, pero a verdade é que o traballo mantívome pois un pouco afastada, non, deste estudo de grabación improvisado. Aínda así, antes de nada eu quería pois darche as grazas. Grazas a todas as persoas que recomendastes este podcast nas últimas semanas, especialmente con motivo do Día das Letras Galegas, e a verdade é que sempre me fai pois moitísima ilusión ler eses comentarios. E para que negalo, tamén pois dá ánimos, non, a seguir compartindo as miñas aventuras viaxeiras en formato podcast. Así que nada, non deixes de facelo. Comparte, recomenda, puntúa con estreliñas na túa aplicación de escoita favorita e eu estarei encantada de velo e sobre todo axudarás, non, a que Viaxantas chegue tamén a outra xente que non o coñece aínda. E despois duns cantos episodios falando de destinos internacionais, tiña moitísimas ganas de volver á terra, un desexo literal a estas alturas do ano, que xa vemos o verán aí a un paso. E quería falarche pois dunha escapada ideal para calquera fin de semana, mesmo para que collas o coche e te achegues un domingo ou un festivo. Neste capítulo imos ir ata o extremo sur de Galicia, en concreto o concello do Rosal, un destino ao que estou segurísima ya cae maravillosamente ben a primavera, o verán, pero tamén o outono. Non sei se lembras a Andrea Vázquez, a quen xa escoitaches neste falangullo falando sobre Lanzarote, e coa que sempre pois intercambio destinos, consellos e ademais pois ela faloume desta ruta que non puiden resistirme a visitar o pasado verán. Así que nada, un día calquera collín calzado axeitado, roupa cómoda e algo de auga e crucei media Galicia rumbo ao Rosal. Se che gusta conducir como a min, prepara unha boa playlist e a gozar da estrada, porque eu baixei pola AP9 e chegamos ao Rosal pois xusto a tempo de dar un paseo pola vila, de tomar algo e subir aos muiños. Xa vedes que fomos a tiro fixo. E como para falar de sendeirismo sempre está ben facelo con alguén que sabe disto, nesta ocasión voume acompañar pois dun alacantino, Eugenio Plaza, e unha croata, Marina Sokol, para descubrirche este paseo. Eles son os creadores da web Galicia Hiking e percorren a nosa comunidade pois para despois contarnos todos os segredos de cada roteiro no seu blog. Moi benvidos a Viaxantas, Eugenio e Marina. Hola Cristina. Muchas gracias por invitarnos a este blog, a este programa. Estamos muy contentos de poder compartir contigo aquí un poco sobre nuestra pasión. Nuestra pasión es senderismo. Somos dos apasionados por de senderismo y lo que hacemos es recorrer rutas en Galicia, muchas de ellas homologadas, o sea, oficiales, y otras rutas que creamos nosotros. Y entonces, como íbamos creando bastantes rutas, nuestras propias, no marcadas, no homologadas, decidimos abrir este proyecto, Galicia Hiking, sobre senderismo para poder compartir nuestra pasión con todos los que desean también hacer actividades al aire libre y salir a caminar los fines de semana, por ejemplo, o por un tiempo más largo. Y lo que hacemos es compartir lugares, compartir caminos, compartir rutas
Les añadimos nuestra descripción, nuestras fotos, nuestros vídeos, toda la información posible para que la gente pueda prepararse para la ruta y sobre todo para que se animen a ir a realizar estas rutas. Todo esto empezó un poco como tantas cosas, ¿no? Con el confinamiento, pues nos vimos muy limitados a la hora de salir. Y cuando ya empezamos a poder salir ya del concello y a poder salir un poquito por dentro de aquí de Galicia, fue cuando decidimos ir buscando rutas, recuperar algunas de las cuales había muy poquita información, y empezamos poquito a poquito y luego pues ya pudimos ir haciendo más, ya acabaron las restricciones, le cogimos el gustillo y ahora pues nos pasamos los días libres, ya sea fin de semana, ya sea entre semana, buscamos rutas mientras estamos trabajando y en nuestro tiempo libre hacemos todo lo que podemos. Lo aprovechamos siempre al máximo. Normalmente solemos hacer 2 rutas seguidas, un día en un sitio, otro día en otro, y luego pues vamos investigando a través de diferentes fuentes, pues qué podemos encontrarnos dentro de esta tierra tan maravillosa que para los amantes del senderismo Galicia es un tesoro. Es un auténtico tesoro. Mais ou menos cantas rutas diríades que tedes actualmente no voso blog? Algo más de 80 ya puestas, más luego otras cuantas que tenemos pendientes, que siempre vamos un poquito por delante del blog, pero sí, cerca de 80 tendremos ya. Sí, y si contamos las rutas de 2 días como separadas, pues más aún. Vamos, que hai moita opción onde escoller agora que se achega o bo tempo e que parece que apetece moito máis, non isto de sair a camiñar, do sendeirismo, de aproveitar pois que os días son máis longos. Pero eu hoxe quería falar con vosco sobre un roteiro en concreto que é o dos Muiños do Folón e do Picón. Nada, contádeme que é o que vos chamou a atención desta ruta. Muchas veces una ruta empieza por una fotografía, ¿no? En Facebook, en algún blog vemos una foto, nos parece interesante este lugar y entonces pues o buscamos una ruta homologada o creamos una ruta con la ayuda de mapas topográficas quizá, con la ayuda de vista satélite, vemos un poco qué es lo que ha hecho otra gente y solemos crear rutas bastante pues, de distancia de al menos de 20 kilómetros. Y esta ruta, este sitio, sin duda vale muchísimo la pena visitarlo, ir allí, verlo con tus propios ojos, pero también se puede hacer más actividades, más deporte recorriendo los montes que están alrededor. La verdad, lo primero es que impresiona el paisaje, impresiona que el uso del terreno, de lo que es el relieve, para crear esas estructuras que realmente aquí en Galicia han sido parte de la historia, han formado parte de la historia del desarrollo tanto económico como social. Impresiona mucho verlos, impresiona ver el estado de conservación, que ahí entiendo que será tanto la Xunta como los concellos propietarios son los que han trabajado más en ello. Y las vistas que tienes alrededor son impresionantes. Sobre todo cuando ya ves esta fotografía, ya la más famosa de los de Folón, así todos hacia arriba, es tremendo. Y ir subiendo por ellos, ir metiéndote entre ellos, viendo por dónde van los canales de agua. Es que es una cosa, la verdad, que la foto es una cosa, pero cuando estás allí es impresionante, es muy, muy, muy impresionante. Yo me quedé con la boca abierta, diciendo, bueno, esto lo tenía tan cerca de casa y si no llegase por una foto de Facebook no me hubiese enterado de que tenemos eso ahí. É certo que últimamente pois as redes sociais, os blogs, internet en xeral pois axuda moito, non? A coñecer todos eses detalles e a preparar a nosa viaxe pois para sacarlle tamén o máximo partido. Este roteiro é circular e ademais a min unha das cousas que máis me gustou é que ti chegas e hai xa un aparcadoiro
pois preparado para que poidas deixar o coche, teñen uns baños perfectamente acomodados con auga e demais, incluso teñen un barciño que, bueno, pois podes tomar algo antes de comezar a subida, coller auga ou a mellor cando estás de regreso, pois antes de marchar refrescarte, non? Diríades que é unha ruta sinxela? La ruta se puede considerar para todos los públicos porque tanto el ascenso como el descenso está acondicionado, donde es cortita, es muy fácil acceder a ella, hay que subir por una ladera y luego bajar por otra, y es cierto que impresiona la vista, a lo mejor desde arriba porque es muy, muy inclinado, y los que tienen vértigo a lo mejor pueden sentirse muy impresionados, pero aún así no presenta ninguna dificultad, ningún peligro, ningún obstáculo. Se puede pasar con niños, prácticamente en cualquier condición. Obviamente hay que tener más cuidado en algunos sitios, prestar más atención, pero es totalmente accesible. No meu caso, unha vez que deixámolo o coche aparcado, eu optei por comezar subindo, non polo lado dereito da ruta, xusto ao lado desa área recreativa da que falábamos. Foi casualidade, pero despois resultou ser pois unha subida un pouco máis moderada, non pouco a pouco. Por diante, tiñamos uns 3,5 km de percorrido e 67 muiños de auga que se iban pois presentando non ao noso paso. Unha concentración de muiños que datan pois do século XVII-XVIII e que é única en Europa. Ademais, están declarados como BIC, como ben de interese cultural polo seu valor etnográfico dende finais dos 90. O camiño podemos dicir que está cheo de sorpresas, máis alá das vistas espectaculares que se van descubrindo segundo avanzas, pois tes marcas gravadas en pedra, moitos deles son símbolos como de protección que facían os veciños nunha época de moita superstición e lendas, e tamén hai que ter en conta pois que os muiños traballaban día e noite e que, por suposto, o da luz e a iluminación non era o mesmo que hoxe en día. Así que todo iso valo descubrindo tamén grazas a un montón de paneis informativos que vas atopando polo camiño. Case todos os muiños están pechados. Hagas un. Nosotros tuvimos la gran suerte, que no sé si es habitual, pero en el único molino que hay restaurado completamente con el funcionamiento de la piedra, encontramos allí al molinero, a un señor, pues más o menos, te puedo decir que podría medir muy chiquitito, con 1,50 m, 1,50 m y poco, que según contaba él tenía 83 años y llevaba desde los 12 años trabajando en esos molinos. Y hoy en día la Xunta, según nos estaba contando, a él le paga un sueldo como vigilante dos muiños. O vigilante dos muiños. Y hablar con esa persona, estos 8 minutos que pudimos estar hablando con él tranquilamente, cómo nos contaba con toda la emoción en sus ojos de lo que era para él ese lugar, era tremendo, tremendo. Y él nos comentaba que él sí, que de vez en cuando andaba por allí, y si podía hablar con la gente, pues hablaba con ellos y les contaba, porque es un tipo que apasionadísimo, lleva toda su vida allí. Una vida muy larga, lleva toda su vida allí y es un apasionado de mostrarle a la gente cómo funcionan y de por qué estaban allí. Y te cuenta historias de cuando era más joven, de otros tiempos, algo más turbulentos. Tuvimos esa suerte, fue muy, muy, muy interesante. Pois así cando fagas esta ruta non te extrañes se te atopas de repente un muiño aberto, o número 7, e ao seu muiñeiro disposto a contarche a historia do lugar. El é Nemesio Castro, Memoria Viva do Rosario. A canción dice: unha noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaniña inteira, esa sí que é muiñada. Vamos ao conto. Eu chámome Nemesio Castro Álvarez, viciño do barrio de Martín, da xuradía de Fornelos e da parroquia de Santa Marina do Rosal. Nacín o 19 de junio de 1930, o cual teño 90 anos. Os muiños foron heredous o meu abuelo cando o trouxeron de Xenxián. E despois foron heredando o meu tío Juan mas meu tío Ricardo, tiñan un alá no Folón. E os outros
non fixeron muño, entón quedaron todos a nombre despois de Paulina Castro, que era a miña nai. E eu son fillo de solteira, pero eu mirmo. Eu non tiven a sorte de velo nin coñecelo, pero o Concello ten un proxecto para ensalzar o patrimonio inmaterial do Rosal e grazas a el coñecín máis sobre o dono do último muiño activo do Felón e do Picón. Moitos visitantes, como Eugenio e Marina, pois poden falar con el, pero se non foi o teu caso, recoméndoche ver este pequeno documental homenaxe que lle fixeron, onde se aprecia a perfección pois como funciona o muño, como lle chaman nesta zona, e eu deixoche o link nas notas do episodio porque non ten desperdicio. É curtiño e nel ademais contache todo tipo de curiosidades. Por exemplo, como facían o pan e a tan de moda masa madre, ou cando se deixaron de usar os muiños, non? Alá polo 48, cando a xente empezou a normalizar os pequenos, os que temos cada un na casa. Se vives ou viviches na aldea, estou segura de que máis dunha mañá espertaches co son desta máquina. Para min é memoria sonora da miña infancia, grazas aos avós, que, por certo, aínda o seguen a utilizar. E ollo a isto, ti sabías que había pedras de moer para pobres, as negras que manchaban a fariña, e outras para ricos, máis brancas. En fin, despois dunha vida dedicada aos muiños, eu penso que non hai mellor embaixador que Nemesio para estas construccións únicas montadas en vertical, unha tras outra, para aproveitar así a forza da auga ao caer como se dunha fervenza se tratase. Como di o noso protagonista, antes moíase para o pobo e agora para os animais. El segue ali porque non lle gustaría que se perdese o traballo e a vida da súa familia dende hai máis dun 100 de anos. Así que agora a tarefa é para nós, para preservar ese patrimonio maravilloso que hai ali, nos muiños do Folón e do Picón, no Rosal. No me lo esperaba porque salió del muiño de repente, como un pequeño duende mágico de la zona. Y empezamos a hablar y no sé cómo se llamaría, pero el tipo la verdad es que un encanto, una bellísima persona. Unha das cousas que máis me gustou a min desta ruta é que a medida que vas subindo e ascendendo polo monte, as vistas melloran impresionantemente, xunto con esas sorpresas das que falábamos antes, non? As cruces, os gravados na pedra, etc. Entón é como unha recompensa constante. E despois, unha vez que xa te atopas coa caída, non? Con eses muiños en vertical, pois a beleza é absoluta. Non sei a vos que sensación vos deu. Sí, además yo que tengo un poquito de vértigo, ¿sabes? A pesar de todas las cosas que hacemos por el monte, y es una sensación estar la primera subida, no, pero cuando ya bajas a los de front desde arriba del todo y ves los escalones, impresiona muchísimo. Eso sí, vale muchísimo la pena tragarte un poquito el miedillo bajar tranquilamente, escalón por escalón, que no hay peligro, que hay una barandilla, que no hay problema, y poder verlos poco a poco, y luego girarte y verlos de frente, lo que es la foto típica, es maravilloso, la verdad. Y si sale un día bueno como nos sale a nosotros, donde el niño brillaba como un espejo, y bueno, es que tuvimos muchísima suerte, por muchos sentidos. Bueno, también es cierto que es tan inclinado que la altura del muiño anterior es prácticamente, está a la altura del techo del siguiente. O sea, es tan inclinado. De todas formas, aunque sea tan inclinado y a lo mejor hay que tomar precaución cuando bajas o cuando subes, la distancia, lo que son los molinos en sí, la distancia es bastante corta. O sea, si tú quieres ver solo los molinos y no dar ningún otro paseo, puedes echar todo el día allí subiendo poquito a poquito, parando, mirando, sacando fotos, sen problema. Outra cousa moi interesante é ese contacto coa natureza, non? Onde podes mesmo ver cabalos de monte, camiñando libremente, os que podes fotografiar. Deben de estar acostumados a caixa sempre en movimento, porque tampouco é que lle escapan a xente. Non sei a vos que sensación vos dou nese sentido. Algunos nos encontramos en la parte más alta del monte. Además que tampoco nos hicieron mucho caso, ¿sabes? Que algunas veces pues te ven un poco de lejos y se alejan. No, estos nos hicieron poco caso. No se movieron, les pudimos hacer fotografías, verlos de frente y verlos ahí ver animales salvajes de frente,
A mí siempre me parece, desde que estoy aquí viviendo, la verdad es que me parece tremendo poder tener esa oportunidad de vez en cuando encontrarte con un caballo, encontrarte con un corzo o una manada de corzos, cruzarte con un zorro que pasa de largo. Es tremendo. Y esa zona muy bonito. E despois, non sei se fixestedes algunha das rutas alternativas, non? Porque digamos que o camiño principal é esa ruta circular, non? Da que falábamos, que pode durar, pois non sei, 1 hora ou 1 hora e pico, dependendo do que nos paremos, non? Entre foto e foto. Pero despois de, digamos, da ruta principal saen outros camiños que van cara, por exemplo, unha capela ou que van hacia outras rutas do monte. Non sei se vos fixestes algunha destas. Sí, precisamente lo que hicimos nosotros es escoger esos caminos para dar una vuelta más grande, para cerrar el círculo más grande, pasando por la capilla también, no me acuerdo cómo se llamaba la capilla. Sí, é a ermida de San Martiño, a que, por certo, se queredes facer trampa, se pode acceder en coche, así que, bueno, é unha opción para se hai algunha persoa que ten algún tipo de problema pois de mobilidade ou que non pode facer este roteiro ou esta subida, ten esa alternativa para gozar das vistas impresionantes que ten este lugar. Unha curiosidade da ermida é que se celebra en novembro, o 11 de novembro, normalmente é a fin de semana seguinte á festa, é habitual que sae unha procesión, non, dende outra das igrexas, a de Santa Mariña, que ascende coa imaxe do santo pois basicamente polos muiños do Picón, tamén pasa polo monte e achegándose ata o último dos muiños do Folón. A verdade é que, segundo din por ali, aparecen nos cartéis informativos, é un santo que ten soa de milagreiro, ten sona de milagreiro sobre todo porque cura as espullas. Así que xa sabedes, a onde tedes que ir se isto vos pasa e sobre todo se credes, non? Bueno, aún así, lo que quiero decir que sí, en aquella zona hay muchas cosas que hacer, mucho tanto para el caminar, la bici, muchas oportunidades para deporte y también lugares con vistas espectaculares al mar, muchas posibilidades. Sí. Principalmente lo que hicimos fue empezar una subida de los muiños, empezar por el lado de la derecha, según aparcas en el aparcamiento, y desde allí, pasado ya los primeros muiños de Picón, creo que son, tiramos hacia arriba del monte hasta que llegamos a lo que es la loma de arriba del todo de la montaña. Desde allí podíamos ver a nuestra derecha, al fondo, se podía ver Bayona y todas las aldeas que hay camino hasta Agarda. Entonces se veía todo el frente del mar y toda la costa. Y luego de ahí ya fuimos por la loma de unos kilómetros hasta que bajamos por los otros molinos. A verdade é que é un lugar moi máxico. Quería vos preguntar tamén que opinades da sinalización, non? Porque eu creo que está bastante ben indicado, incluso con cartéis, digamos, informativos para que a xente que vai sen guía, non? Poida entender perfectamente o que se está a ver e apreciar todos os detalles, non? Que moitas veces, pois, se non tes ningunha referencia, igual se che pasan, non? Inadvertidos. Sí, no hay ningún problema, la señalización es perfecta, la información que se da es una información muy completa, de hecho hay una pequeña caseta con una instalación también de historia, con fotografías históricas del lugar, por eso no hay ningún problema, vas allí, lo ves, lo disfrutas y vuelves sabiendo mucho más, ya no solamente de lo que es el propio lugar, sino también dentro de lo que es la historia de Galicia con los muiños, que aquí hay muchísima historia de eso y hay muchos. Hai que destacar tamén que nos meses de xullo e agosto o Concello ofrece roteiros guiados, é dicir, que se vos interesa facer esta opción, revisade a súa páxina web porque ali está toda a información. Nós non o fixemos porque era a tardiña, e claro, despois había que volver outra vez cara ao norte e facíasenos un pouco tarde. De todos os xeitos, estou encantada de poder coñecer tamén a opinión, non, de Eugenio de Marina, que está ben ás veces tamén poñer o foco, non, no que opina a xente de fora, a xente que, como a eles, que xa levan un tempo vivindo en Galicia, pero que aprecian o noso patrimonio cultural e paisaxístico e que, bueno, pues están tamén a contribuir a que se coñezan esas pequenas
sendas, non, que todos podemos visitar. E xa que estamos, non sei se nos queredes agasallar pois con algunha outra recomendación, non, desa listaxe que tedes na vosa web para que a xente pois se inspire, non? Que outras son as vosas favoritas de Galicia? Bueno, pues son tantos lugares que hemos visitado. El primer lugar que me viene a la mente a lo mejor puede ser la Sierra de Candán. La Sierra de Candán tiene una ruta homologada circular que recorre el valle por una ladera, luego por otra ladera. Es muy bonito, espectacular y muy satisfactorio. Luego después, pues... Yo destacaría principalmente el Monte Pindo. A mí la ruta del Monte Pindo me parece una de las más espectaculares y de las que también hay que tener más cuidado, sobre todo en épocas estivales. Hay que tener cuidado con la forma física y con la deshidratación, que siempre ha habido, todos los años hay algún sustillo, pero a mí me parece una de las más impresionantes, no solamente por el desarrollo de la ruta y por el paisaje que tienes alrededor, sino por las vistas desde arriba. Una vez que llegas arriba del todo y puedes ver la ría, la mezcla de mar y montaña, me parece una de las rutas para mí mis favoritas. Pois moitísimas gracias por esa recomendación. Eu creo que xa hai moita xente tomando nota e seguiremos atentos tamén ao que ides publicando, non? Porque hai moito que ver en Galicia, non? En canto falamos de sendeirismo, non vos parece? Muchísimo. Yo siempre digo que Galicia es mucho más que venir a comer marisco y el Camino de Santiago. Galicia para el senderista es un paraíso y completamente desconocido. El mercado del senderismo no conoce todo lo que se ofrece aquí, ya no solamente para la gente, el senderista de aquí nacional, sino para el senderista extranjero. Por desgracia no se conoce prácticamente el recurso que tenemos aquí, pero es tremendo, es maravilloso. No hay lugar mejor en toda España para hacer senderismo que Galicia, eso está claro. E ademais é, digamos, unha actividade que tampouco require que gastes moito diñeiro, nin moita preparación, é dicir, obviamente hai rutas máis fáciles e máis difíciles, pero digamos que é algo moi accesible a todos os públicos, non? Nada, perfectamente, unas zapatillas cómodas, ropa cómoda, una mochilita con agua y algo para picar y a disfrutar. Pois con iso nos quedamos. Moitísimas gracias por estar connosco en Viaxantas. Gracias a ti, un Gracias. abrazo. Muchas gracias. Podgalego. Podgalego.agora.gal. Eu sabía que era punto. A ver, veña, dicímolo outra vez. Podgalego. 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 Podgalego.agora.gal. No, outra vez que non está grabando agora. Moita xente facendo cousas moi interesantes que está comunicando en galego. Podgalego.agora.gal. Que? Xa logramos tentarte para descubrir ou redescubrir esta zona da nosa xeografía? Se aínda precisas un empurrón extra, teño que contarche algo. Os muíños son protagonistas cada ano dunha proba de trail que forma parte do circuito Pontevedra Trail League. Unha proba que, sen dúbida, dinamiza o concello durante toda a fin de semana. No 2022 celebrouse, por certo, no mes de marzo. E para falar sobre isto, temos en Viaxantas a un rosaleiro que igual che soa máis polo seu pasado como ciclista profesional. Ele é Serafín Martínez, mas hoxe non imos falar das súas fazañas na Volta a España, na Volta a Baviera, senón doutra faciana profesional como organizador deste evento deportivo. Benvido, Serafín, como estás? Que tal? Boas tardes, todo ben. Ti como rosaleiro, como lle describirías o teu concello a alguén que nunca estivera? Bueno, pues un sitio con bastante encanto. A verdade é que é un lugar por donde podes encontrar un pobo moi pequeno, pero moitísimas rincóns para visitar, moitísimas zonas, tanto que se te gusta, pues temos río, temos mar, temos montaña, entonces, bueno, logo é unha terra moi tradicional por o tema dos cultivos, porque é unha zona pues que está en un valle que se dá moi ben pues o viño, pues os mirabeis, todo tipo de frutas que en moitos sitios en Galicia non se dan, pues aquí no Rosal pues sí que se dan. Entonces, bueno, habrá que unha combinación de eso, para disfrute do deporte, da natureza, pues gastronómica, entonces, bueno, hai oferta para moitos estilos de vida. E, bueno, a verdad que veño do mundo do deporte e eu penso que o Rosal é ideal pues, para eso, práctica deportiva, desconectar pois unha fin de semana, calquera día que queiras coller e perderte no medio do
monte, en zonas de río, zonas de mar, zonas de eso, de paseos. Entonces, bueno, é unha zona que tanto Rosal como entorno, tanto a Guarda, Tomiño, Olla, pois que é espectacular pois para pasar o día a día, é dicir, xa cando tes que desconectar do traballo ou dunha época de estrés que teñas, a verdade que o Rosal é perfecta pois para eso, para desconectar e relaxar a mente e o corpo. Cando comecei a preparar un pouquiño este episodio, unha das cousas que máis me chamou a atención non foi descubrir que nos muiños do Folón pois se celebra anualmente unha competición de trail. Contanos que é este Trail Adventure Muiños do Folón do que ti eres pois un dos organizadores, non? Sí, a verdad que empezamos un pouco con a ilusión, ¿no? de facer, pois, de mostrar o Muiño do Folón pois dunha forma diferente, que sería pois correndo, e xa non son o Muiño do Folón, é dicir, incluso en torno a todo, porque realmente a xente moita coñece o Muiño do Folón, pero realmente hai zonas espectaculares ao redor, como o Río da Cal, que o Río da Cal pois, ten unha serie de fervenzas pozas naturais que a verdad que moi pouca xente coñece. Ten, pois eso, ten zonas de montaña, ten regatos, ten zonas de, pois eso, onde pois, os pastores pois, se guardaban pois cando viñan pois, época de choiva, zonas de paso pois que moita xente non coñece. Entón, con Trail pois fixemos un percorrido que pase por esas zonas e a verdade é que, tuvo un éxito de la primeira edición. Todos os anos pois temos entre 400, 500, incluso un ano 600 persoas e a verdade é que dá gusto, non? De que a xente pois iso que poida pois coñecer esta zona do Rosal pois a través dun trail eso, a nivel competitivo. Pois este ano fixemos de distancias, outro ano incluso metemos a andaina, que é o objetivo de volver o próximo ano. E a idea é eso, de que queremos ofrecer un pouco pois eso, o encanto do Muiño do Folón pois dunha forma diferente, e sobre todo eso, decir, o objetivo tamén é de que o entorno que todo que cubre o Muiño do Folón pois que tamén se coñeza e non quede no olvido. Bueno, é unha zona que a verdade é moi interesante, ten unhas vistas impresionantes, pero se nos enfocamos un pouquiño máis na carreira, non, nesa parte deportiva, como é? Entendo que é dura, non? Porque, algo de preparación tes que ter para poder... Sí, exacto, porque ten veces bastante desnivel, sí. E aparte este ano o trail, la verdad que o largo que eran 21 kilómetros, é durísimo, porque chegaba casi ás Pedras do Mar, na zona de Sanxián, e logo, pois iso, o desnivel era brutal, en poucos kilómetros acumularon moitísimos metros de desnivel, e a xente así o notou, decir que moitísima xente chegaba a meta pois desfondada totalmente do percorrido, porque realmente zonas de correr había moi poucas, eran moi técnicas, e sobre todo era un continuo sube baixa que a xente, pois eso, decir, que tiña que vir preparada, porque senón pasaban as consecuencias. Así foi que moita xente se tivo que retirar, porque a dureza pois era bastante elevada, e logo, decir, eso na parte, eso na distancia larga, na corta era máis sinxela, é dicir, se subías aos Muiños do Folón e chegabas a Capela de San Martiño, que é o punto máis alto, e xa directamente baixabas ao Rosal, era máis asequible, pero é o que dices ti, que ir con a preparación mínima, porque senón despois o día seguinte as agujetas e o dor de pernas é bastante grande. Entonces, sempre recomendamos eso, non vir co motor de kilómetro cero, e que veña xa con entreno pois previo. Corríxeme ti se non é así, pero creo que o percorrido curto son uns 12 kilómetros, non, máis ou menos, e o longo ten 21, e un desnivel de uns 1000 metros, máis ou menos. Sí, 1100 chegaban este ano, o curto pois creo que chegaban a 500 metros aproximadamente, e eso, é dicir, sobre todo o que buscamos é evitar moitos camiños, meter por zonas incluso de que camiños que abren as cabras ou os cabalos, pois meteros por aí. Entonces, ten un encanto diferente, e a xente lle gustou, e a verdade é que eso, é dicir, aquí o Rosal, pois con a vez te metes no monte, pois poder buscar dureza a que queiras prácticamente. Entonces, aí a verdade que este ano eu que fixen un par de veces, me costou recuperar despois varios días para volver a estar en forma, porque a dureza era bastante alta. Xa levades unhas 7 edicións, me dicías, non? Sí, exacto, sí. A verdade
verdade que, bueno, estivemos un ano parados polo tema do COVID, Claro. outro ano nos oficiamos con unha serie de restriccións, con os protocolos, pero sí, a verdade que incluso un ano, pois eso, tamén, bueno, normalmente fixemos casi todas as edicións con andaina incluída, esta non a fixemos, pero, bueno, a idea é retomala nas próximas edicións. E a verdade é que, bueno, foi unha festa do deporte que no Rosal ao final pois xuntas igual ese día entre participación e acompañantes igual cerca máis de 1000 persoas e para un pobo tan pequeno como Rosal, pois a verdade que é un retorno que sería pois se ve por reflexado non só no concello, sino por os negocios alrededores, restaurantes, hotéis, que tamén é un objetivo que queremos, ¿no? De que ao final, pois eso, nunha época como marzo, que é unha época baixa pois a nivel turístico, pois que podamos atraer un fin de semana pois moi tanta xente, pois eu penso que xa non só é a parte deportiva, hai que ver outras partes. Sí, totalmente. Ademais, creo que é unha competición que puntúa para outras, digamos, ligas provinciais ou mesmo nacionais. Sí, entra nunha liga Pontevedra Trail League, que son unhas 3 probas que puntúan pois a nivel provincial, e esta era a primeira das probas, a segunda proba é o Montaloia, que vai ser o 8 de maio, e o remate en novembro co trail do Monte Entrega. Entonces, bueno, este era o inicio desta liga, e, bueno, un aliciente máis pois para eso, para intentar atraer a máis xente. Pois eu quería che preguntar, aproveitando que ti eres da zona e que estamos un pouco descubrindo un pouco os arredores tamén, non? Porque igual nesa viaxe o que é o recorrido, se o faz como roteiro, non, sen ir correndo, lévache pouco máis dunha hora, contando tamén o tempo para parar e disfrutalo. Que outros lugares lle recomendarías, dirías que son imprescindibles, non, para a xente que vai e que non coñeza o Rosal ou a zona? Hombre, pois eu, a verdade é que zonas como o que dicía, eu son enamorado da parte do río da Cal, porque realmente por na época de verán hai moitísimas pozas naturais, hai incluso muiños que están pegados ao río e que están rehabilitados como pequenas vivendas, que, bueno, o dono pois foi creando un pouco a pouco un entorno pois iso moi natural. Poza dos Corvos tamén, que Poza dos Corvos pois na zona alta do Rosal, que ves prácticamente unha posta de sol brutal. E logo, pois eso, dicir o que te dicía, que no Rosal ao final, pois se non te gusta, pois eso, tanto meterte na montaña, pois igual tes zonas como bodegas, tes degustacións, pois eso, a nivel local, pois que haya empresas que se poñan pois a botellar pois Mirabeis ou produtos da horta. Entón, bueno, eu creo que logo a parte do río Miño tamén, a ver, que é un sendeiro que une a Guarda ao Rosal e Tomiño, que para disfrutar en bicicleta pois é moi bonito. E, bueno, despois tamén xa conecta a parte portuguesa, que esa zona alrededor do pegado ao río tamén é moi demandada, cada xente que ven de fora. E, sobre todo, eso, decir, eu penso que é unha zona para pasar o día que podes complementar con deporte, con gastronomía, con paseos en bici, camiñando. Entón, bueno, tes unha oferta que para ser un pouco pequeno, penso que é moi completa e podes pasar unha fin de semana perfectamente aquí sin sair do concello. Sí, ademais tamén por aí pasa o Camiño de Santiago, así que seguramente que hai algo de oferta non nese sentido tamén. A edición deste ano, do 2022 do Trail, xa pasou, foi en marzo, pero para a xente que teña en mente presentarse ou participar o ano que ven, contalle un pouco, non sei, que lle recomendarías para que se poña xa a entrenar? Sí, bueno, é un pouco, é dicir, prácticamente a distancia, as datas van a ser moi parecidas a este ano, van a ser en marzo, e, bueno, sobre todo un pouco, pois eso, decir, de que veña preparado con un mínimo de entrenamento, porque realmente a xente que ven con pouca preparación despois se sufre. Entón, eu penso que, bueno, penso por 2-3 meses previos a prova, pois sí que hai que ter un par de saídas ou 3 semanales para chegar ese día cos deberes un pouco feitos. E, sobre todo, eu penso que tamén é imprescindible disfrutarlo, porque ao final o que dicías tú, o entorno pois o merece, e a verdad que as vistas desde arriba pois son espectaculares. E, bueno, sempre é bo, pois eso, aparte de vir a competir, pois ver algún coco no percorrido e pararte a disfrutar as vistas.
Pois con iso nos quedamos. Se queres saber máis sobre esta competición, tes que entrar na web traildofolón.com, aí tes toda a información e nada, grazas Serafín por acompañarnos e contarnos tantas cousas interesantes sobre esta zona de Galicia que ten tanto que ofrecernos. Exacto, por nada, moitísimas gracias a vos e nada, a verdad que pues eso, todo o que podamos axudar un pouco pues, a difundir un pouco todo o territorio, pois mira, benvido sea e que é unha forma pues, de dar a coñecer xa non sea a parte deportiva, senón a parte do entorno do Concello do Rosal. Xa o dixo Serafín todo, que o turismo de proximidade non soamente non lo poñemos fácil a hora de organizar, senón que o pasamos ben e ao mesmo tempo axudamos a que os nosos concellos pues, medren, non? Tes moita información na web do Concello do Rosal que che recomendo que visites. Eu, que ás veces me deixo levar un pouco e improviso, non o fixen cando fun ata lá, descubrín a posteriori unha morea de destinos que me encantaría coñecer, unha morea de lugares. Polo Rosal pasa, por exemplo, o Camiño Portugués pola Costa, un deses pendentes na miña lista de desexos viaxeiros, pero xa chegará. O que sí che podo recomendar xa son as mellores vistas ao Miño, que están, ademais dende os muiños, pois no Miradoiro do Niño do Corvo, na Ermida e Sobreira da Madalena, no Miradoiro da Cruz da Portela, que é ademais un auténtico balcón ao Atlántico, ou no Sendeiro dos Pescadores, que é unha desas rutas homologadas de sendeirismo das que falábamos ao comezo. Se che interesa máis a pegada que a historia foi deixando na contorna do Rosal, podes gozala hoxe en día a través dos numerosos petróglifos que hai na zona. Destacan pola súa dimensión e tamén polo número os de Jorge Alado, que a mí me encanta, ademais como soa esa geada dobre no nome. Tamén están a Ermida e os sepulcros antropomorfos de San Vicente de Marzán, outro dos imprescindibles nesta zona. E para os que nos gusta o que é gozar da gastronomía do lugar e do etnoturismo, lembra que aquí teñen o famoso Albariño do Rosal, así que non marches sin probalo. Deixoche todo nas notas do episodio, tamén unha guía turística do Río Miño transfronteirizo que che pode ser de moita utilidade se este verán queres pasar o teu tempo libre nesta zona, que paga a pena. Nos, xa sabes, escoitámonos o mes que ven con outro destino e mentras, pois pídoche que se che gustou isto que escoitaches, nos deixes o teu comentario ou unha valoración na túa aplicación favorita. E sobre todo, pois, vémonos día a día nas nosas redes sociais, estamos no Facebook, en Instagram e tamén en Twitter, pois compartindo pílulas deste episodio para que se aínda non te tentaches, o fagas pouco a pouco con este destino pois tan especial que temos moi pretiño. Ata aquí o episodio 21 de Viaxantas. Adeus!